Bellos mariñeiros, 4 bellos mariñeiros, todos metidos nun bote. Boga, boga, mariñeiro, vamos pra viveiro, xa se ve San Roque. Os galegos compartimos todo, as penas e as esperanzas, os soños e as decepcións. Pero sobre todas as cousas, compartimos mesa e mantel. Enchemos as potas e as copas para celebrar cos amigos que estamos xuntos un ano máis. Porque na compañía dos que queremos, calquera comida é manxar e calquera lugar é palacio. En Viveiro sábeno tan ben que lle dedican 5 días a celebralo. E chamanlle Naseiro. Ai la lelo, ai la la lelo, ai la lelo, ai la la la. Ai la lelo, ai la la lelo, ai la la lelo, ai la la la. Los días que pasan, las luces del alba. Naseiro nace como unha festa, digamos, curiosa. Realmente é unha festa de comer, beber e arder, que se suele dicir, ¿no? Un rapaz que era tamén dos arredores, desta zona, estaba moi preocupado porque tiña que ir a Mili. Fai unha ofrenda dicindo que se queda en Galicia, pois que fará unha festa, unha especie de romería e unha misa. Faise esa romería cunha merenda campestre, cun acordeón, é dicir, moi simple a nivel musical, e esa idea prende. Tamén influye moito Noriega Varela. Nos anos 30 facía unhas poesías sobre o Naseiro, que encargaba sempre a Comisión de Festas. Co ascenso do mundo enteiro, veño a advertirche, Romeiro, se non estás sobre aviso, que a imitación do Naseiro fixe de oso paraíso. Vamos ata baixo, hasta o Hórreo, e vamos ver un pouquiño que é o campo da festa, e hai xente que non se deitou aínda por aí. Eres, por tu forma de ser conmigo, lo que más quiero. Eres mi timón, mi vela, mi barco, mi mar, mi remo. Esta é nuestra mascota, ¿cómo se llama? Emilio. Está en nevera. Para picar un pouquiño, sí. Ahora picaremos aí o que levamos aí. Yo de Aguilar de Campó, con dos os. E que tal aquí o Naseiro? É o primeiro ano ou xa viñeches algo? Eu viñe que tiña unha moza lá en Folgueiro. Estive aquí pues, unha vez. Onde saíches xa? Xa chegaches onde? Arre, carallo. Perdí as zapatillas. Va a dar unha caseta de uno, la de otro. Y que te coges unas cogorzas que, vamos, que no ves ni a este con la cámara y mira que es grande. Eres, por tu forma de ser conmigo, lo que más quiero. Mira, isto foi unha comisión de festas nun momento determinado e fíxose para que actuasen as orquestas na parte alta. Ti xa me contaches o que é a parte lúdica, festiva, a orixe desta romaría. Agora vou ver entón de falar co cura, Pues que me conte un pouco a parte espiritual. Perfectamente, Vale. que as festas son complementarias e tamén necesitas de todo, evidentemente. The Virgin Mary had a baby boy, and they say that his name was Jesus. He come from the glory, he come down, he come from the glorious kingdom. Jesús, vostede é o encargado de Polo Santo, que neste caso é unha imaxe da Virxe. Sí, esta é unha réplica exacta de unha que había moi antiga, que a conserva. Isto que estaba aquí na capela de sempre, de anísimos, non se sabe. Exactamente. E non só fixo a imaxe que lle chama, non? Senón tamén o retablo. O retablo, o altar, a mesa de misar, os ambos, a lámpara, todo. The wise men saw where the baby was born, and they say that his name was Jesus. A quen se venera aquí? Contenos. Se venera la imagen de Nuestra Señora de los Remedios. A Virxe dos Remedios. Sí, aunque oficialmente el obispado figura como Nuestra Señora de Pena de Francia. E que lle parece esta romaría? Hombre, la romaría, pues, de piadoso no tiene mucho, pero bueno, entrega mucha gente. Oh yes, believer. Oh yes, believer. Cando veño e chego a tempo, pois veño á misa. E despois queda aquí coa familia ou con alguén? Si, temos unha mesa aí. Pasamos aí o día e un pouco da noite. Now when the saints go marching in, when the saints go marching in, yes, I want to be in that number, when the saints go marching in. Os cocodrilos
procesión non van. Os cocodrilos da procesión é que nos colle moi cedo a procesión. Se o ano que ven poñen a procesión unha hora máis tarde, igual nos animamos, pero este ano... Es que poñen antes, igual vos collen aínda tamén. É verdad. Que cantos sodes? Somos sobre uns 20. Sí, 15, 16. 20, E que estades todo o verán agardando por isto? Sí, todo. É despedido, verá. Naseiro nunca defrauda, Naseiro nunca defrauda. Se puxo o traxe? Me lo puse yo. Pero quen foi o da idea? Non confeso. Bueno, fresquiño quero decir. Eso sí que é verdad que, mira, xa te vir vestidos de algo... Así vamos aireados. Ou non quedaban traxes destes, entón só quedaban destes. Están moi amortizados. Tenemos que cambiar un pouco de modelo. E este xa veu preparado por se chove. Veño todos os anos preparado. Pescar pescaches. Bueno, no, a ver se pesco algún merluzo deses. Estamos encantadísimos de estar con vos e compartir este pedazo de festa. Fuertísimo aplauso, non por esta marimba, sino para vos. Arriba, aplauso para vos que Mercedes, claro que sí. ¿Quieres quedar a comer por aquí? Hombre, desde o miércoles aquí, que dormir a todos, sí. Unha cabana que ten o meu fillo. Bueno, si temos así tipo bungalow por de moitos anos. Con tablas un pouquiño, bueno, así preparada, para poder dormir. Nos montamos unha caseta con todas as comodidades. Lavadeiro, nos temos nevera, nos temos microondas, nos temos cafetera, nos temos cociña e habitacións para dormir. Pulseras, collares, figuras, anillo pendiente, película, música. ¿Dónde eres? Yo soy de Ribeira. Dime si tú hoy quieres bailar con el son de el bar de las mariposas. O ano pasado compramos aquí un muñeco domingo e morreu xa pola tarde. Entón, o muñeco se chamaba Arturo. E vamos a facer o cabo de ano mañá ás 9. Que significa trancarse? Trancarse quer dicir beber moito. Ebrear e zurrar. Ebrear e zurrar. Vámonos trancar, ou? Si non breo, te. Estamos de despedida de solteiros. Mira, fomos pa Ibiza, non ves? Fomos pa Ibiza. O Goión sale ás 8, está non esteñas. É que debo estar todo ali. En serio? Ai, non, en serio non, lo río meu. Chega tempo, para a boda xa non chega tempo. Pa a boda non sei chegará, pa a comunión da cativa a mellor si. Ayer sale na gallega un señor que se foi pa Suiza hai 32 anos. Na bicho, encontrouse con a muller por 32, desde Suiza. Xa tú que non querías ver a muller, cabrón. En 32 anos non aforraría un billete, ó. E ela tampouco botaba moito de menos, porque a orquesta normalmente non valen pa nada. As que non ganan en ningún lado veñen pa Naseiro. Pero este ano... Samba da Bahia, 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 samba da Bahia. Luís, és o presidente da Comisión de Festas do Naseiro. Sí. E como de traballo leva organizar unha festa como esta? Pois con moitas ganas, con moita ilusión, que guste moito e con moitas horas de traballo e moi poquinhas horas de dormir. Aquí temos o programa de festas do ano 1959. Esta fotografía era o que era o campo de Naseiro. Esta é unha fotografía dunha parroquia que está aquí un poquinho adiante, que é Chavín, que este señor foi o donante deste campo de festa no ano 59. O espírito de Naseiro é eso. Alegría, amistad e comer ben. Po maletero e pro Naseiro directo. Sí. Que leva? Xamón asado. Hai moitos anos que vou a Naseiro. Debe de haber como, non sei, 35, 40 anos que vamos de mesa. Yo era reportero, trabajaba en Madrid, pero quería vivir de una forma mucho más libre en el campo. Y entonces transformé mis conocimientos en buscar una artesanía fotográfica que yo pudiera ganarme la vida. Todas las fotografías que tenemos de nuestros antepasados están la mayoría hechas en estas máquinas que estaban en
en las romerías, estaban en las plazas de todas las ciudades y demás. Aquí en España se llamaban minuteras porque viene del minuto, fotos a la minuta, pero por ejemplo en Colombia se llaman fotos a la agüita o en Brasil la melame. Y en estas romerías, pues que ya me conocen de hace 25 años así, pues ya los nenos pequeños que hice ya vienen con sus parejas, con sus otros nenos, entonces es algo ya muy mágico. Por eso lo sigo haciendo. No te muevas, no te muevas. Ya está. Ahí. Toma, mira cómo brillas, como una estrella. Moitísimas gracias, sale un bon recordo aquí do Naceiro. Quiero carne pa' mi parrilla. Señores, quiero carne pa' mi parrilla. Ay, quiero carne pa' mi parrilla. Señores, quiero carne pa' mi parrilla. ¡Ole! ¿Qué tal os Naceiro? ¿A ti qué te parece? A mí muy bien. Yo me uniré y yo dentro un cacho. Con chicas guapas como tú, nunca cansa nada. Quiero carne pa' mi parrilla. Que ben preparadilla esa bandexa, que leva de todo. Aí está. Patacas, pementos, chorizo rojo, chorizo criollo, acompañado de Ribeiro Alvariño. Vamos, ¿no? O pulpo aquí é o plato estrella. Parece que é moi fácil cocelo, pero non, porque o pulpo, como pase un minuto, xa non che queda como se ten que quedar, non sabe? Ter boa calidade, ese é o principal. O pulpo que mellor sabe é o mediano, sí, é o que máis sabor ten. Mira, tes vistas como estas, ves... Pásase moi ben, A xente é moi agradable, moi simpática. Van a tomar o vermú, suben, se veñen un pelín contentos, pois vanse rindo, non se meten con naide. A verdade é que mira que os anos que levamos e nunca tivemos ningún problema con naide. A xente das casetas, esa a maioría trae a comida, ou faina aí. Nós traballamos ca xente que ven que non ten casetas aquí nin mesa. Que chegaron ben os da Constru, xa Bien. Os brazos de gitano e todo. Todo chegou ben. Porque eu vin a seu home aí recollendo na panadería. Ai, si, xa mo dixo. Eu non daba feito todo, desbandei ao forno. O ano que perde de Naceiro, parece que morre. Sempre foi moi bailarina, muchísimo, este non. Paco, hai que levar a bailar a muller. Gracias que bailo con outros, o demais non baila nada. Cantos anos leva vindo vostede aquí ao Naceiro? Pois eu vim aos 6 anos, con meus irmãos, que éramos 14. As mesas tiñan as os ricos, na máis, e vajillas de todo, criados, pero iso acabouse. Aquí non hai naide de fora, non máis que a familia. Aquí, por exemplo, se quer vir un millonario non pode vir porque non o deixo. Esta é propiedade miña. Isto comprei, non? Sabe que vai comer hoxe? Langostinos. Mas claro. Raindrops are falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, and they keep falling. Tivemos tanta sorte que ata chuvia tivo a ben agardar a que rematase a sesión vermú. Agora a xente cunha copiña ou con dúas refúxase nas casetas. E ademais, xa vai sendo hora de comer algo. But there's one thing. Porque tes un paraguas. Se tuveras micrófono non me daba igual. No, é hora de comer, non? Bueno, está ben, que son as 5 da tarde, non? Hora de comer. Moi ben. Hora de comer en Naceiro, verdad? Ahora non ves? Ahora mismo non. Pues esperamos. Eso. Con quen viñeches? Contame. Con mi padre y con mi madre. ¿Qué tal se están a portar? Bien. El plan es comer a las 8 de la tarde y bajar otra vez a tomar unos vinitos por aquí, a la fiesta. Desayunamos muy fuerte, sí. Lacón, con ensalado o rulo de cabra e máis patacas fritas. Aquí hai unha cousa, mira cor. É que bebe? Que lle gusta beber? De que? De ron. E cantos anos levades vindo aquí ao Naceiro? Pois, Uns 30. 30 por aí, máis menos, sí. Pacharán de abruños que os collemos o ano pasado, este ano están casero. Bótame así... Pouquiño que se pode subir á cabeza. Que estou traballar. Non ves aquel señor o calborotas, aquel está dinero e buenísimo, amor. Salud, dinero e amor. Mira, botolle pois anís deste de barril, azúcar,
vamos a ver, por litro máis ou menos medio quilo ou así. E botolle os abruños e un pouco de canela. Os dormitorios con as literas. Se quer vou che enseñar. Queremos ver os dormitorios, a ver. E que a mí eso tamén moi sorprendida, Non, quedamos a dormir aquí, a dormir donde? A ver. Colchóns con os metálicos e poñemos facemos unha cama normal a estilo máis ou menos como é unha acampada de luxo, non me digas. Exactamente. E os plásticos e poñemos incluso uns cartóns para que non entre o frío por arriba de noite. Isto está mellor que as tiendas de campaña, porque dormir aquí e dormir nunha tienda de campaña no suelo hai diferencia. Aquí tendes ata literas, é que isto xa é moita cousa para traer. Eu imagino aí unha caravana ou me decías 2 remolques, non? Traemos en 2 remolques e con 2 coches e vamos e vimos, a veces traemos o que é o montar primeiro e despois traemos o que é as cociñas, as neveiras e onde poñemos os vasos e o fregadeiro e iso. Venga, justo se traballa así, pasámoslo moi ben, sí. Eu tamén traballaba a gusto así 3 ou 4 días e despois 4 días podo estar ca familia. Maravilla. E cos amigos da familia, con todo. Este é aquí o menú do día. Eso sí, casi seguro. Isto é unha coña que pon o meu marido todos os días, que cambia o menú, e non hai nada do que comemos. Está todo o ano esperando neste momento para xuntarse ca familia, cos amigos e, bueno, felices. Como aguantades? Contame, cal é o segredo? O segredo... Vitaminas. O segredo é ter ganas de pasalo ben e divertirse, nada máis. O protagonismo hai que deixar a xente, non a orquesta. Me entendes? A xente xa fai a festa. Ata que hora quedades aquí? Bueno, ya eran as 4 da mañá, Pois non sei, a ver, como se dá. Que fixo de comer? Que fixen de comer? Hai moitas cousas. Había lacón, había bolito en rollo, había pollo asado e postres. E de quen ensinou a facer esta vostede? Pois mira... Quen ensinou? Mi madre, a abuela Pepa. Sí. Di prova, que iso está riquísimo. Con que amollas? Un poquito de vino dulce, un poquito de anís e nada máis. E esta mesa aquí dende que ano está? Aproximadamente 40 anos. 40 anos. Teñen que facer fotos, despois van comparando. Mira o que hai. Mira o que hai. And when two lovers woo, they still say I love you. On that you can rely. No matter what the future brings, as time goes by. Guillermo era unha persona moi popular en Viveiro, facía o seu naseiro por aquí. E como non faltaba todos os anos, así quedou a rúa de Guillermo Toxo. E vostede tamén é trouleiro? Bueno, ahora xa me van os anos calcando un pouco, pero sei que foi. Que fai falta para pasar ben os 5 días do naseiro? Home, máis que nada, ter ganas de pasalo ben, e nada máis, ter ganas de pasalo ben. Hai que comer ben, ou algo hai que facer. Home, comer ben forma parte da festa, da cuerda, o bombiño, pero ese é ter ganas de pasalo ben. Eu a mellor con ovo, un chorizo, unha tortilla tamén se pasa ben. Con estar en boa compañía, verdad? Efectivamente, con xente do teu agrado, estás encantadísimo da vida. My life's a bit more colder. Dead wife is what I told her. Brass now sings to my shoulder. Oh, babe, don't know what I'm gonna do. Está chovendo, pero podes enseñamos a cabana, transmitindo para Santiago Televisión, en directo. O momento que está descansando, deixa de descansar, non sei mala xente, Non pasou nada. Toma a camisa que levas. É moi afroamericana, sempre chovei algún día no Seiro para saber que mesa está ben feita, como esta, que non a poza, é un tema de ingeniería, o da auga. Creo que está a poñer unha rede tensa, xa está, a auga non a poza, xa está. Tampouco non é tan complicado, tampouco. Hai que telo ben feito, ben pensado, ben organizado, para que, cando chova, que vai chover sempre... Nunca chove a gusto de todos. Nunca chove a gusto de todos, ese é o tema. Agora, depois temos aquí unha ruló, mira, é iso termo. Ai, sí, xa vexo.
Temos aquí todo guardado os menesteres. Pero ata con mesa de marmolé. Si, o juar, temos o juar aquí. Eso vive solo en realidad. Se ve que hay caridad. Está curado raro. Y eso va de favor. Se ve que hay caridad. Entra na guardería. Vamos dentro, ven. Dentro, ven. Pasadelo ben no naseiro. Claro, sí. É que é o mellor do naseiro? El toro Comanche. Toro Comanche, teño que ir a ver o toro Comanche ese, entón. Boga, boga, mariñeiro, os aviveiros xa se besan lo que. Boga, boga, mariñeiro, vamos pra viveiro, xa se besan lo que. Ai la lelo, Ai la la lelo, ai la lelo, ai la la la. Ai la lelo, ai la la lelo, ai la la lelo, ai la la la. Como se chama? Clara. Clara, que tempo tes? 3 meses e medio. E xa está estreando naseiro, Hombre, claro. Un bautizo aquí, como se manda. Claro, claro. Desde pequeniños hai que empezar. Hay que conservar las tradiciones. Si no se conserva, después se desvirtúan. Aparte, ya ves que venimos con todos los sillones y con todo. O sea que esto ya ha ganado mucho en comodidad. Aquí venimos full equipo. ¡Ah, Pantino, dame un puro! Sin ti, niña mala, sin ti, niña triste que abraza su almohada. Nada, mi cuerpo, mi voz, no sirven de nada. Ya me dijo tu pai que te echan a bailar, pero medio do baile te deixe quedar, que te deixe quedar. Ay, sí, sí, ay, ay, ay. Ya me dijo tu pai que te echan a bailar. Chegamos a vos pola música. É que ten que ser. Somos todos familia, vimos de aquí de Viveiro. Somos irmãos, todos, cuñaos. Sobrou, pero queda pa a noite. Queda pa a noite. Hai que cenar tamén. Aquí non se tira nada. No, nada, nada, nada. Quedades varios días aquí tamén. Quedamos 5 días, de viernes a martes. Temos as tiendas aí tapadas para que non se nos mollen. Ya no debo